completamente obsesionado. Pois igual foi polo óleo este do bautismo, díxenlo Ramón. O que? Confundió o cura. Sí, co óleo de difuntos. Algo así, me Sí. Para nós, todo o mundo da ritoloxía popular foi unha excusa para crear a través diso. Unha excusa que además nos apasionaba, non? Foi como ir atopando información de algo que nos parecía fascinante, en plan, madre mía, canta literatura popular hai e canta riqueza hai sobre isto, fagamos algo que involucre toda a música e toda, pues, ese imaginario da ritoloxía popular. E ademais pensamos que todo forma parte da mesma cousa, non? En definitiva, porque todo é cultura, todo é patrimonio e ao final o patrimonio musical pois está moi relacionado con todo o patrimonio antropolóxico, cultural, ritualístico. Entón, pois, para nós foi como algo moi natural. Moitas mulleres que cantaban tamén estaban moi vinculadas a todo o mundo da ritoloxía. Por exemplo, Concha de Luneda, que ela quitaba o aire e facía un mogollón de ritos relacionados con toda a maxia. Sí, o rito en concreto de quitar o aire foi como esa primeira pedra que deu lugar despois a todo o desenvolvemento do concepto ritual do disco e foi a partir de aí que fomos como descubrindo esa punta do iceberg e todo o que había debaixo que nos pareceu completamente fascinante. Bueno, o tema de quitar o aire está bastante intrincado na nosa familia, sobre todo na da tía que é da Costa da Morte. Eu tamén, de feito, teño unha tía que mira se tes o aire, na súa familia quitaron o aire moitas veces e de alguma maneira estaba na nosa familia e no imaginario familiar. Pero bueno, era unha cousa un pouco allea. Houbo como un corte, non? Unha ruptura xeracional e incluso un rexeitamento a todo isto, a todo este mundo, que nos sentimos que nos achegamos a él desde unha mirada de completa admiración, pero un pouco sendo conscientes que estamos mirando desde fora porque non é xa o noso mundo. Sin embargo, sí que son as nosas raíces e o noso patrimonio. Probablemente na xeración dos nosos pais sí que fixera falta pois abrazar a ciencia e abrazar todos estes avances, non? Creo que é normal que pasara isto e que nos agora desde outra perspectiva miremos isto como, wow, que patrimonio aquí maravilloso que temos, vamos a coñecelo, non? Supoño que todos son ciclos ao final. A principal fonte de información para o tema antropolóxico foi Rafa Quintía, que é un antropólogo, probablemente a persoa que máis sabe de ritoloxía popular galega. Foi el un pouco que nos fixo de porta a este mundo que como decíamos xa tiñamos como algunha pincelada e tiñamos como a intuición de que había algo grande e fabuloso detrás, pero foi el o que puxo un pouco de luz a todo isto. Despois, pues, bueno, estivemos investigando, lendo. Sí, el salíamos do seu despacho con un montón de libros, en plan, lede isto para este rito, lede este outro libro. A verdade é que nos guiou e nos asesorou durante todos os procesos. De feito, era como que o chamábamos en plan, isto que estamos facendo ten sentido, esta canción falando deste rito ten sentido, e le dicimos, sí, e dábanos máis ideas, sí, porque isto conecta con isto, era como que nos axudaba a facer o Tetris de cada canción e do concepto do disco así como... Foi un pouco como voltar á universidade, pero mellor, non? Porque solo estudando o que realmente che interesa e super filtrado. E despois, pois, de fontes orais, sí que foi super especial visitar a Lola de Mandela, que de feito fomos a quitar o aire con ela, eu tiña o aire. E fun quitalo con ela e foi unha experiencia completamente fascinante. Fomos a Muros, a súa casa, e ademais é curioso porque Lola de Mandela é como un nome artístico, como un nome de saga familiar, porque o Lola... Hai dúas Lolas de Mandela. Sí, que saibamos, igual hai máis. Igual hai máis, sí. Era como a avoa que morreu e agora pois está a filla e a nora.
Eu non sei se isto se pode dicir. O mellor non se pode dicir. Bueno, se non se pode decir... Solo sabemos que hai 2 Lolas de Mandela, entonces ti vas ali e non sabes cal che vai atender. Es por si, non, é que eu non son Lola de Mandela. Lola de Mandela morreu. Bueno, eu xa tiña certas sospeitas de que podía ter o aire por, bueno, determinadas sinais. Desdichas de la Sí, vida. determinadas sinais, e fun aí, e primeiro faise o rito de diagnose, que consiste en saber se tes o aire ou non. Involucra unha peneira cunha serie de elementos, unhas tesoiras colgadas, un rosario, etc. Tes que poñer a man e se a peneira xira ou non, dependendo se xira ou non, tes o aire ou non. E unha vez que o tes, pois xa tes que facer o rito de quitar o aire propiamente, usando unha prenda, cun loureiro afumado, que é a planta, o árbore purificador. Recita unha serie de ensalmos para purificar e sacar o E de aire. feito tamén que isto entereime fai pouco que ten moito sentido que todo se faga con loureiro, porque o loureiro ten propiedades antidepresivas. O sea que todo acaba Sí. tendo como moita razón de ser. Hai moita sabiduría popular que despois a ciencia e a medicina modernas refrendaron, non? Todo este saber que xa as nosas avoas sabían moitísimo. Moitas veces, o mellor non sabían xustificalo, por qué, pero sabían que era así. A verdade é que para nós non diría que foi complexo porque este tema como que nos tocaba moi dentro con respecto ao que queríamos transmitir e atopamos unha canle de expresión a través desto que nos permitía falar das cousas que queríamos, ¿no? Que queríamos transmitir. Ao final, toda a sabiduría que hai no popular, nas cantigas populares, nos ditos, nos ensalmos, ao final son temas universais E atemporais. que ao final falan das mesmas cousas e dos mesmos asuntos que nos preocupan, que lle preocupan ao ser humano actual. Son temas como o amor, a morte, a enfermidade, a tristeza, o loito, pois son temas universais que nos atopamos unha maneira moi fácil de encauzalo porque realmente era tamén do que queríamos falar. Intentamos adaptar as coplas para que digan, pois que falen dos nosos problemas de hoxe, que están moi conectadas cos de antes, con pequenos rasgos, pero bueno, sí que intentamos eliminar todo, bueno, o machismo de moitas coplas e, bueno, levalas un pouco o que nos queremos decir e do que nos queremos falar, que neste caso pois era da ritoloxía. Sí, digamos que os temas son universais, pero ás veces as maneiras de tratalos e a maneira de contalo, pois sí que nos apetece actualizalo. O que facemos moitas veces é partir das coplas populares e pois tunealas un pouco para que falen máis de nós e do que queremos decir. Pero moitas veces deixámolas tal cual porque nos parecen perfectas. Hai algunhas que deixamos, algunhas que cambiamos, imos un pouco transitando según o discurso que queiramos crear. O moderno non existe. Todo é reinterpretación do anterior e realmente non imos ninguén hoxe en día inventar nada. Está todo inventado, está todo escrito, está todo dito. E, pois eso. Que catastrofista, A modernidade, non creo na modernidade, o sea, que é moderno. Ao final todo é cíclico, todo volve. E durante toda a historia sempre se utilizou o anterior, non tería sentido nada do que facemos se non tivera existido nada do anterior. Ao final somos parte da cadea. Non entendo como facer música na túa lingua pode limitar a unha persoa. O sea, eu expresome en galego e o que me sae é cantar en galego. E se eso me limitara sería como moi... Non sería algo auténtico se non o fago na miña lingua. Entón non creo que de feito é algo positivo e que abre portas, porque é algo
que é realmente honesto. E incluso cando saes fora, o estar falando e creando desde a túa lingua, desde a túa cultura e desde a túa identidade, eso percíbese como algo auténtico, aínda que non se entenda. Aínda que non se entenda a letra ou incluso a forma de pensar, ¿no? Porque culturalmente é distinta. Ao final a xente conecta con esa autenticidade. Bueno, nós, por exemplo, cando imos fora, sí que nos gusta explicarlle a canción, pois esta canción vai de desamor ou esta canción fala desto. Igual diriximos un pouco así a súa emoción, pero eu penso que conectan á perfección coa música e co que estás transmitindo. Si, un pouco de dar contexto, ¿no? Ao musical, que ao final a música é unha linguaxe universal e sobre todo a música instrumental pois parece que é moi aberta, ¿no? No sentido significativo. Pero precisamente se a contextualizas e, bueno, nos falamos bastante, a verdade que nos gusta dar bastante información, non só información porque non estamos para dar discursos antropolóxicos ni moitísimo menos, pero sí que a nosa visión desa música e como nace e de onde sae, non? Eu penso que nós temos unha sorte tremenda de ter a xenerosidade de moito do sector da música tradicional que decidiron compartir o seu, bueno, as súas grabacións que fixeron durante o seu arquivo. Bueno, temos o Museo do Pobo Galego, que obviamente é un sitio aberto que ti podes acceder e que che asesoran e que che invitan a escoitar todo. Creo que neso temos moita sorte, hai moitísimo traballo por facer e molaría que as institucións se implicaran máis con isto porque está claro que a música tradicional está sendo unha potencia moi importante no noso país e creo que deberían poñer moitos medios para que todo ese material fora accesible a todo o mundo e que toda a xente puidera... Está claro que non é o mismo o tempo de hoxe que os nosos maiores, pois lamentablemente están desaparecendo que bueno, pues que recoller nos anos 70, ¿no? Nos anos incluso 90, hai moita diferencia. Aínda así, contamos con arquivos maravillosos, tanto, como decía o do Apoi, como arquivos personais que tamén tivemos a sorte de que nos cederan super xenerosamente. A nos axudounos un montón alrededor da tradición Guillerme e Xulia, que, bueno, tamén nos compartiron todo o seu arquivo, quedaron con nós para explicarnos un montón de cousas e a verdade que tivemos moita axuda. A min gustaba moito a idea que transmitía dos de Schubert de que, bueno, a música que as recollidas que hai dos anos 60, 70, 80 pois teñen como moitas menos influencias pois da televisión, pois de Operación Triunfo de Estados Unidos, non? Entonces a súa maneira de cantar pois era moito máis única. Agora é como toda máis... Está todo máis estandarizado. Está todo máis estandarizado, máis europeizado, non sei. Antes era como... Bueno, a min pareceme que hai unha riqueza aí que temos que ir a aprender como cantan esta xente, non? Que é super rico. Sí, bueno, digamos, canto menos globalizado o mundo, pois máis patente se fai a identidade, non? E, bueno, pois... Hoxe en día isto pois non é o mismo, estáse un pouco perdendo e obviamente non é o mismo as grabacións dos anos 70 que o que se poida recoller pois hoxe en día que lamentablemente os nosos maiores pois están desaparecendo. O mal do aire é o mal que se che mete no corpo, pois cando estiveches pois en contacto pois nun funeral ou nun enterro, pois con un humor na proximidade que che deixa pois sen ganas de vivir, sen ganas de traballar, sen ganas de comer, sin ánimo. Entón, cando che pasa isto, pois tes que ir pois a sabia da tua aldea que sepa facer o rito de quitar o aire para que se limpie a alma e o corpo de todo este mal. Sí, ademais era interesante como había pois certas persoas que eran máis permeables a coller o aire, que eran máis fráxiles, por exemplo, as mulleres embarazadas, os nenos pequenos. Unha muller embarazada, por exemplo,
non podía ou non debía ir a un enterro nin a un velorio porque podía coller o aire. Antes de entrar na casa, xeralmente xa fumaba con loureiro para precisamente purificarse do posible aire que podía ter collido si ao Hai final moitísimos rituais distintos para limparte do mal do aire. O sea, que involucran fontes, que involucran pontes, que involucran cera, loureiro está case sempre. Sí, en salmos específicos, e realmente nós o que fixemos en quitar o aire foi incluir unha parte dun ensalmo específico de quitar o aire, mesturado con outras coplas populares que non eran específicas de quitar o aire, pero sí que falaban de morte e de temas que bueno, pues que cadraban moi ben para artellar o discurso do que queríamos falar. Totalmente así, eu creo que non estamos preparados como sociedade para afrontar a morte e antes Pois hai moitísimos rituais, no, para sobrepasar a morte e casi todos eran en comunidade, en compartir esa dor, en abrir as portas da túa casa para que estés acompañado neste mal trago. Sí, eu creo que era por necesidade, ¿no? Porque antes a morte pois estaba moito máis presente na vida da xente e morríase moi fácil, era moi fácil morrer, era moi fácil que se che morrera un fillo, cousa que agora pois é algo que nos parece dos traumas máis terribles que unha persoa pode afrontar. Antes era bastante común. Eu creo que por necesidade había moitos máis mecanismos a nivel social e comunitario, como ben decía Antía, para sobrelevar este feito. E non todos positivos, porque eu creo que hai algúns que está ben, tampouco hai que dicir que ben era antes superar, refirste ao loito, por exemplo. Efectivamente, o sea, hai moitos ritos cos que oye, sí, concordo. O loito tiña como unha parte boa que era como o de sinalizar a certas persoas que pasaron pola experiencia da morte, pois de alguma maneira a comunidade os protexía, ¿no? O sea, é como, vale, esta persoa pasou por este proceso, imos volcarnos en darlle máis cariño e en darlle máis apoio. Pero por outro lado tiña ese sentido tamén de privación, ¿no? De certas experiencias. Por exemplo, unha muller que sobrepasara o loito, eu recordo a miña avoa de Carnota que así que morreu o meu abuelo toda a vida de negro sin vestirse nunca máis de outra cor. Sin ir a festas, sin ir a comidas. E este sentido, bueno, da sinalización que pode ser positivo, pero tamén pode ser negativo. Claro, por exemplo, un neno que lle acaba de morrer un familiar vai á escola, sabíase exixíaselle menos, non, igual, pois, eses días non tiña que facer os deberes, pasa, o sea, esas cosas tamén. Vivimos de espaldas á morte, ¿no? En certo modo, como... Bueno, un pouco no ambiente así hedonista no que vivimos, de culto ao prazer e de todo o momento, de todo rápido, de todo sí, ¿no? Instantáneo e que pois como que queremos non pensar neso e pensamos que podemos vivir de espaldas a eso e ao final pois a morte está aí e bueno, pois conviría ter máis ferramentas para xestionala.